O convento de San Francisco da cidade de Ourense vive un momento crucial da súa historia na década de 1840. Neses anos, o concello cede o edificio xunto coa horta ao ramo da guerra e así pasa a ser ocupado polo exército. A década de 1920 foi tamén trascendental na historia do convento convertido en cuartel. O claustro foi declarado Monumento Nacional, pero a presenza dos militares tivo consecuencias no aspecto do edificio. Nesta época son varias as reformas que se fan no novo cuartel, e entre elas, unha reforma da fachada principal engadindo un volume con aires románicos, como evidencia a arquería dos vanos. O novo elemento arquitectónico foi coronado cunha cornisa chea de ameas que dan un aire marcial, belicoso, o que antes fora un lugar de paz e repouso. A finais da década de 1920 foi cando o templo se traslada pedra a pedra ao campo de San Lázaro. Hai un feito curioso: o campanario non se sabe como desaparece na manobra de traslado. E no Parque de San Lázaro segue a igrexa, acosada por edificios enormes que non deixan apreciar a súa beleza. Causa tristura ver a fermosa portada medieval agochada entre tanto formigón. O convento foi cuartel ata chegar á década de 1980. Despois quedou abandonado e foi derruíndose co paso do tempo. Ata que, por fin, tras moitos anos de demanda social e para darlle un uso digno coa súa relevancia, pasou a convertirse na nova sede do Arquivo Histórico Provincial de Ourense.